Vamos, que vamos a toda máquina. Moi bons días, familia. Que tal? Pero un segundiño que hoxe toca un pouco de forno. E como a case sempre, calor convencional, neste caso, escoitade ben, 175 graus. Sabes por qué? Porque son un pijo, dame igual, 180, 175 podría valer. Pero quero que vaya paseniño, porque imos facer hoxe unha elaboración dunha prancha de biscoito. A mítica prancha, que vos vai sonar moitísimo, porque isto é típico dun doce granaíno. Vale? Páseme unha cousa. Espera. David, sinto moito. Ven por aquí un segundo. Rápidamente que me vou contigo. Fáltame algo que isto ten un pouco de xogo, xa veredes por qué. Hoxe teño aí exactamente 8 ingredientes. E con este fago o 9, vale? Vou no poñer por aquí mesmo, aí queda, non pasa nada. Aí gusta ya David. Por que estou poñendo 9 ingredientes? Bueno, pois basicamente estamos a falar de que Pío IX, que é o que imos facer hoxe, pero salgado, non 12, non ese 12 granaíno, ven de Pío IX, dun papa, que foi o que un pasteleiro en Granada empezou a facer cousas tal, pois quería como asemellar, parece ser que a túnica, a vestimenta, que a coroa, e fixo ese biscoito que se enreda e queda ben bonito, vale? Entón, despois, Alfonso XIII parece ser que empezou tamén a traballar con ele e dixo, isto gustame moito, e pois empezou a coñecelo máis xente. Nós imos dar unha reviravolta, como case sempre no Está Chevó, imos meter un Pío IX salgado. Con que? Con estos 9 ingredientes de Pío IX, Pío IX. Mira, un limón por aquí, temos fariña, medida neste caso, vale? Ahora falaremos das medidas. Temos un pouco de azucre, temos neste caso, impulsor químico, non levadura, vale? Vamos a empezar a falar xa con propiedad. E temos aquí 4 ovos. Temos outros 2 por aquí, porque imos facer unha maionesa. Estos 4 son para a masa. Temos un pouco de oliva negra, un pouco deste atún en conserva. Temos 3 ovos máis que imos cocer para ese recheo que quede ben, e xa é unha cousa moi sinxela, xa veredes que tal. Temos aquí unha leituga iceberg e, por suposto, para darlle cor tamén e moito sabor, un pouco de pemento de piquillo. Veña aí, que estamos collendo un pouco de auga e tamén pasei. Aí che vai. Vamos a poñer auga a quecer xa e que ferva un anaquiño, que o único que imos empregar hoxe nós, o lume, é para isto. Xa veredes. Veña, lume. Miramos ben pa el, que empeza a ferver de contado, así me gusta. Temos unha tapiña por aquí. E aquí imos meter os ovos. Xa vou meter un pouco de sal, vale? Eso, perfecto. E un chisco de vinagre que debo ter por aquí. Moi bons días, Lidia. Como estás? Que tal? Ben. Estou xa metido na receita, Lidia. Que tal? Como che vai todo? Pois mira, ben, sabes que esta receita é unha receita típica na miña casa do Nadal? Sí. Hai moita xente que, de feito, home, en plan, en 12 tamén se fai, pero en salgado, esta receita empecé a facela cando Claudia, a rapaza dun bo amigo de Iván Barrós, dicíame, tes que facer porque miña nai fai tamén isto, pero facía por calquer festa, non só polo Nadal, e facía sempre un pouco, en plan, isto vai así, e nós comémolo moito. Eu dicía, bueno, pois é unha boa idea, e a verdad é casi como queda tan molladiño ese biscoito, despois se faz e despois as zaragalladas. Nos no recheo normalmente en Nadal botámoslle boi de mar e lagostinos e leituga. Dalle aí, claro, vale. Pero mira que todos os Nadales nos reunimos antes do Nadal para poñernos de acordo en que ímos facer de comer. Vale, ben. Sempre variamos, hai que vai facer cada un, pero Pío IX cae sempre. É sempre así. Variamos o resto, pero Pío IX sempre de boi de mar casi sempre, porque nos gusta todo. Non, é que ten, a ver, así como dis, igual tamén o cambiaba por isto, non sei por que me dixe, agora vasme deixar quedar mal. O meu é máis económico. O meu máis do día a día. Non, pero escoita, mira, de queixo crema con un pouco de mel e noces. Valería increíblemente ben, que eu xa fixen tamén algún ou queixo de salmón afumado, con queixo crema, leituga.
Perfecto tamén. Un pouco de leituga que nos empregamos a ver porque ten un pouco de crocancia, queda así duriña, a min gusta. A romana tamén valería. Non todas as leitugas van quedar igual, as que son así moi brandiñas para estas elaboracións igual non son as mellores, pero tamén valería calquera. E despois, aquí, non me gusta o pemento, quítallo. Gústame un pouco de cenoria relada. Aí, cenoria, usted, non pasa nada. Por qué? Porque isto, o único que ten así un pouco de truquiño é a masa. Neste caso, esos 3 ovos van por aquí, porque cando empeza a ferver, collemos os últimos 3 dali. Porque eu teño todo medido, vale? Cos outros 2 vou facer unha maionesa e con estes quero cocelos por aí. Pero o máis interesante, vaime collendo aí que teño eso, e teño os trebellos grandes por aí, é ter unha amasadora destas bonitas que teño eu. Vale, a ver, xa na casa, o máis importante para todo isto, se non temos un bicho destes na casa, non pasa absolutamente nada, por favor. Non empece, xa non podo facer. Sí, podes facer. Por qué? A onde vou eu con esta historia? Isto é unha varilla normal e corriente. O que pasa é que eu non vou a ter que estar aguantando a camago. Isto é o único que ten de diferente, non? Pero ti, que a mítica varilla ou cas dúas, que é máis mítica, antes nas casas miña nai tiña unha que tiña dúas. Que era que se poñía así. Esa teño eu. Vale, eu teño unha xa que é como tamén das outras. Vale, exactamente. Bueno, esta fai un pouco de todo, fai varias cousas. Tamén a masa, vas cambiando os ganchiños, ten unha cousa así. Ten por aquí, meteslle aquí o trebello e vai facendo nas súas cousas. Vale, neste caso, vamos meter primeiro isto porque así funciona mellor. Isto non ten absolutamente nada. Hai 2 trucos para facer un pionono decente. Despois, entre salgado e non salgado, o único que vai a cambiar é a zaragallada, neste caso. Se nós temos despois un doce de leite, metémoslle un pouco de crema de cacahuete ou un praliné de abelás, metémoslle e tamén mandamos unha crema de chocolate, un pouco de nata, con fresas, de froitas. Mira, as froitas neste caso tamén quedan moi ben. Quer dicir, isto é case che diría eu, o que lle queiras meter vai. É como, que meterías nun bocadillo? Que meterías nun pionono, si ou non? O bocadillo tamén as hai doces e tal, vale. O que facemos nós é o seguinte, deixame abrir aquí un pouquichiño, así as cascas xa van para aí. Vou meter aquí 4 ovos, vale? Neste caso, vai 90 de azucre e 110 de fariña, vale? Con estas medidas e 4 ovos medianos, esta receita vai ben, acordádevos. Porque esta está testada tamén moitas veces. Despois, o tema, moitas veces, está no forno, vale? Cando falo do forno, é que ten que estar o calor convencional que moitas veces falamos e que é importantísimo, sobre todo nas receitas que levan masas. Lidia, hai xente na casa que eu non son moi de facer masas aquí no Estexebou, de facer postres e tal. Moito cuidado, non nos pasemos. Se ali, estos son máis ou menos entre 8 e 10 minutos. E digo isto porque cada un ten un forno na casa. Entre 175 e 185 grados. Non nos pasemos, pero vimos ver unha cor que ser como medio tostadiña e con eso é suficiente, porque a prancha é moi fina. E a prancha vou facer, claro, depende o recipiente que empregues. Non. Os fornos, a día doxe, que teñas un forno na casa industrial, entonces aí non me meto, pero os fornos son todos da mesma medida, porque as bandexas tamén son universais, máis ou menos. Se tes ese forno de toda a vida, esta é a receita. 4 ovos, vale? Mirad o que facemos aquí, algo tal que así. Isto, a ver, para ganchalo, que eu son... Aí, vale, teño. E agora collemos esta historia, así, perfectamente, vale, e mandamos para baixo. Vale, pero vou facer unha cousa para que se poda ver ben nas casas que é algo importante, o punto no que imos traballar, vou na traer para aquí hoxe para a miña táboa. Veña, dende aquí seguramente os meus compañeiros de robótica anden collendo todo o que vou facer e así nós tamén andamos un pouco a fío desta receita. Se me colles, os ovos xa o teño aquí, veña. Un segundiño de nada, vou poñer rapidamente estes ovos aquí, mirade, cunha culler, vou collendo, así que non se me rompa ningún. Aí che vai. Este vai ser por recheo directamente. Cocemos a ver todos cocer ovos, si ou non. Veña, pois entonces, aí vai. Mira dese que quere medio romper. E gracias ao vinagre, mira. Ven aquí. Gracias ao vinagre xa non quere sair máis. Tupe. O vinagre que vale. coagular, O vinagre ¿no? fai coagular. Entonces non deixa sair, porque senón empezaría a espallar todo por aí. Mira, por moitas veces, se eu quero facer adrede, non o fago. Veña, aí che quedan. E agora, poñemos isto por aquí. Vale, perfecto. Agora temos isto. Cólleme os 90, e xa os teño aquí, a mao. Vale, 90 gramos de azucre. Imos meter pouco a pouco. E aquí empezamos un pouco a xogar, mirade. Non quero que faga moito ruido, quero que nos empecemos a escoitar un pouco e que vexamos. O único que vamos facer é bater ovos, vale? E agora, pouco a pouco, normalmente non sei por que os reposteiros nunca meten
o azúcar no fondo, despois os ovos. Primeiro, hai como uns ritmos, porque tamén hai que queiman un pouco o que é a xema, vale? A proteína, porque, sobre todo co sal. Neste caso, aquí empezamos nós. Acordademos que moitas veces temos que aumentar o tamaño do ovo unhas 3 veces. Chámase máis ou menos punto de letra, agora miraremos por qué. E imos empregar así, un chisco de azúcar así, e imos metendo un pouco de caña. A esta caña xa se vai montar, vale? Mirade, isto, así, pouco a pouco, temos fervendo esos ovos, tranquilamente, eso queda aí, e imos seguindo por aquí. Isto vai levar máis ou menos 5 minutos, vale? Agora imos facernos unha cousa, que é tamizar un pouco esa fariña e ir metendo o impulsor para que podamos ver absolutamente todo como vai a receita, vale? Porque isto despois, o máis traballoso desta receita é metelo no seu molde. É dicir, temos por aquí un molde guapísimo, vamos poñer por aquí, eso é. E imos facer o primeiro truquiño de todo, un segundo de nada. Teño que coller un chisquiño de aceite. Por qué? Porque preciso que este papel non se mova moito agora, vale? Así que, chisco de aceite e facemos así. Isto sigue remexendo. Ten que empezar a facer espuma, vale? Senón, non vai. Esa espumiña é o que nos dá dicindo que estamos facendo as cousas ben. Sabes que eu vexo que moita xente aínda non emprega o papel de forno? Por qué? É como que non entrou aínda en moitas casas, como que non está moi Pois a tan min, tan sálvame extendido. Non, a mí tamén. Incluso de limpar, xa por limpar. Calquera que o está chebo sabe, hasta pas papillotas. Sí, pero xa só por limpiar a bandexa, que se pega todo, pero... Home, e non mirade vexo porque que tú este facer tan eso. extendido aínda. Pois non o sei, sinceramente non o sei. Eu agora vou facer forma e forma. Mirade, importante isto que estou a facer agora. Isto de meter o dediño ata aí, e que pegue ben. E que quero unha cousa importante é que prácticamente non quede ningunha arruguiña, como a miña pel, fina. Vale, aí. Entón, o que imos facer agora, xa veredes, aí e aí. Queda perfectamente posto. Un pouquiño máis de aceite. Mirade como está espumando isto. Agora volo ensino. Vale, espera, antes de nada xa. Así vese perfectamente. Baixamos un pouco. Isto é, mirade. Mirade como xa empeza un pouco a dicir de punto de letra. Cando falamos de punto de letra, agora para que vexades un pouco en cámara todos, mirade. É un pouco esta escuma que está facendo aquí. Vale, que ainda está un pouco demasiado líquida, vale, quédalle un minuto nada máis, vale. Mirade, a ver como viva isto, así, un minuto nada máis. Acabamos de montar e metemos un pouco máis de aceitiño aí, eso xa o ten, veña, aceite xa está. Agora, engrasamos, valería manteiga, valería perfectamente, engrasamos por aquí, que todo quede no seu sitio, imos engrasar ben todos os lados. E aquí, o interesante da nosa receita hoxe, do noso pionono, por favor, é que quede ben elástico, para que non se rompa. Por eso temos que traballar desa maneira con ese ovo. Por ese minuto do que estou a facer agora, que ides ver a diferencia nese minuto pequeno que hai entre o que vos ensinei e o que vai pasar agora, vale? E vou coller, debes ter por aí tamén ti un coador, ese coador, porfa. Perfecto. Collemos a fariña. Veña, eso está prácticamente. Collemos o impulsor, non o lévedo, que lle chamamos lévedo a calquer cousa. Impulsor, o do sobre, o de toda a vida, impulsor químico, gasificante, tamén chamado, vale? E aquí, agora sí. Témolo, vale? Dixen 5 minutos, foron 6, vale? Perdoa, non pasa nada. Mira. Agora, eso é. Cando isto empeza a facer, mirade, cando empeza a facer este toque, que parece que podo escribir, que é o punto de letra que lle chaman, vale, que podo facer como formiñas con el, vale? Eso é a textura. E máis ou menos eses tres veces o volumen dese ovo, vale? O que fago agora é o seguinte, mirade, un pouco por aquí, collemos isto, eso xa non se move máis, se pode ser. E isto por aquí, veña. E moitas veces aquí andamos un pouco tal, estamos un pouco tamizando nesa fariña. Vai de contado para aí. É importante meterlle agora cunha lingua un pouco arremexida. Hai moita xente
que fai isto despois pois ca propia máquina. E podese facer, e vou vos enseñar como se fai, pero non se pode meter a velocidade 6 ou 7 que ten isto. Ten que ser unha velocidade máis tranquiliña, vale? Cuidado un segundiño, deixame coller unha culler aquí para que isto vaya un pouco máis rápido, vale? Isto sí que neste caso é importante que se faga, vale? Tamizar un pouco a fariña, que non vaya ningún grumiño, ninguna historia rara. Isto de toda a vida, se tes un coador un pouco máis grande, moitísimo mellor, vale? Pero mira, aí che vai, non espalles moito por fora, Iván. Eso é, mira, que nos queda nada. E aquí, collo lingua, veña, vai, bule. Un pouquichiño, sempre, no, ainda que sexa a elaboración doce, neste caso salgada, pero estamos metendo azúcar, vale? O contraste vai ser moi guapo, se non dilles, pois, estou pensando no do teu boi, boi de Francia e metido. Que gustanos a todos, mira que é difícil acertar cunha receta que nos gusta a todos, porque somos moitos. É que me parece sempre triunfa. Unha auténtica maravilla. Vale, chisquiño de sal, viña. Chisquiño de sal, un pouco, sempre, vale? En este caso, collo a lingua, doulle unhas lavazadas, empezo sempre movimentos envolventes, vale? Facemos un pouco, eso é, e imos acabar, para que non quede tal, o que sí que vos digo, acabar na propia máquina ou cunha varilla, porque senón aquí teño que estar polo menos 5 ou 6 minutos facendo nesto. E desta maneira, coa velocidade pequeniña, vale? Mirade, un pouco máis por aí, eso é, porque para que se medio hidrate esa fariña, temos que darlle un pouquiño de caña, vale? Eso é, déixame coller aquí para non manchar nada, unha bonecada desta, non te preocupes. Témolo, aí che vai. Metemos outra vez o meu anaquiño, veña, a ver por onde vas ti, veña. Eso é, metemos outra vez para aquí, limpo o mouse, e no número 3 vai perfecto, e no 4, un chisquiño de nada. Rapidamente, agora, eso, quita todos os grumiños que ten e nós metemos esa historia para aí. Metémoslo no forno en 8 minutos. 10, está eso listo, vale? Cuidado porque vai ser unha capa moi finiña. E como temos isto pegado e sin ninguna historia vai ser moi sinxelo. Así que déxame colocar isto por aquí, isto por aquí tamén, eso remexido perfectamente, esa lingua para min para poder facer as cousas ben, e estará. Dalle un pouco, Maribel. Sabes como fago eu unha variante do pionono? Dime. En lugar do azúcar, botolle o pemento piquillo triturado e queda a masa de cor vermella. Ah, e con espinaca en cor verde. Eso está guai, eso mola moito. E despois fago unha salsa de aguacate, rechea de marisco. Este cor simplemente non lle dá moito sabor, dalle máis cor que sabor. Sí, pero queda sabor tamén lle vai dar, sí, tamén. Ten moita zaragallada, pero estaría... Pero queda moi bonito. Maravilloso, como que non? Vale, aí o temos. Perfecto. Quitamos este. Quitamos isto. Viña, xa podes quitar a máquina, non a precisamos, vale? Isto para aquí. E agora chega o momento... Eso, podes metela aí. Chega o momento importante. Mirade. Isto é importante ir metendo para aquí. Por o medio sempre vai. Porque normalmente, sí, mirade, as planchas estas, as de forno, non son perfectamente planas, sabes? É como que teñen un pouco de cu, que fondean un pouco. E no medio parece que quere coller máis fondo. Entón, maravilloso metelo tamén polos lados. E agora, mira o que fago eu. Déixame limpar ben isto. Veña, aí. Eso, Poñemos isto por aquí. E agora hai que mover. Desta maneira, mirade. Vaise movendo un pouco. Todo por aí. Ben. Todo por aquí. Ao final non fai falla que sexa moi grosso. Non, porque porque tipo de cousa. ao revés, o que queremos é unha capa finiña. E sobre todo, o que non queremos é meter aquí ahora as maus. Metemos as maus aí. Eso é, mirade. Para que quede un grosor homoxéneo. Claro, exactamente. Metemos a maus aí cunha lingua ou tal e estragamos todo. Agora, petamos aquí. Hai que petar un pouco. 4 ou 5 veces. Deixamos que repouse un segundiño, miramos que está estado no seu momento, parece que quere ir un poquinho para ali, densificado, e isto está listo, 10 minutos. Veña, ven comigo, vamos, así como vai, planiño, con ese impulsor químico, con ese ovo, que xa fixemos o que tiñamos que facer, que era darlle ben de volumen, isto vai subir un anaquiño, imos ter todo listo. Así que agora, o único que me queda a min
que é empezar ca zaragallada. A zaragallada hoxe, home, ten unha cousa ben sinxela, apagamos ovos aí e temos simplemente, mirade, que empezar a facer un pouco das nosas cousas. Atún, pemento, este iceberg, e un pouco de aceituna e a zaragallada esta xa está. Con que? Cos ovos cocidos. Así que deixademe aquí un anaquiño de nada que vou a limpar esta leituga, que desta maneira non vale ben, vale? Estas primeiras ervatas, limpamos, facemos un picadillo de 4 cousas, miramos como está eso, en un chisquilichasqui, empezamos a montar absolutamente todo, enrollamos e papamos. Veña, home, vémonos agora. A xente que lle ten medo ás mayonesas non a entendo. Non a entendo. O único medo que podemos ter son a cambios de temperatura por ese ovo, por a verdad? seguridade alimentaria. Pero xa fixemos aquí algunha vez algunha con ovo cocido, vale? E con yogur, que ainda é mellor. E co ovo cocido, olvídate, nunca máis, A ti que che gusta o tajín? Con un chisquiño deso e un pouco de mostaza, tamén subes para arriba que flipas. Mirad o que temos por aquí. Veña, a remexida. Mollamos un pouco con esa mayonesa que acabo de facer, vale? Temos leituga, temos pemento, temos atún, temos esa oliva negra que lle vai quedar increíblemente ben. E buscamos que quede algo húmido, porque isto ao final non é máis que unha masa, non? Por lo tanto, creo que compre facelo máis ou menos así húmido para que despois molle todo e empezamos a repichocar, mirade. Que cousa maravillosa. Non vou precisar máis, veña, quédase por aí. E agora, quero que vexades esta maravilla. Mirade. Vale, unha das cousas que se lle pide a un biscoito desta maneira, desta pranchiña, é que poda doblar perfectamente. E mirade, é verdad que a parte de enriba enruga dunha maneira diferente, así ben bonita. De feito, a min gusta máis que esta. Vale, entón, onde vou meter o recheo? Polo outro lado. Pero antes de nada vou cadrar un pouco. E imos mirando tamén... Diz que a ti gustache deixar esta por fora, que se ve. A min sí. A min sí. Eu fago Despois isto é como tal. Que sexa un pouco rugusiña como feito, made in feito na casa. Porque é que é verdad. Vale. Made in feito. Estes curruscos. Mira, algunha vez que en algunha festa que fago 3 ou 4 destes, ponos nun bote. Empezan a secar un pouco, e despois quedan como churros, así como soletillas. Son maravillosos. Vale, simplemente estou a quitar un pouco estes lados. As outras beiras nin xa vou quitar, mira. Quedou bastante ben así. Vou trazar un pouco máis esta. Porque isto, home, fíxeno a ollo diante vosa, tampouco son unha maravilla da natureza. E podes probalo, claro. Evidentemente, podes probalo e dime como quedou. Xa está para mollar pan, Un café con leite e a vivir. Bueno, vale. Mirade, se o queremos ter para outro momento e non o rechamos agora, facemos unha cousa tal que así, vale? E empezamos a darlle así. Eso en quente, non? Isto, non, está en templadiño. Isto que Non rompes, está frío. Non, para nada, ao revés. De feito, eu podo facelos en 2 días e ainda sigue no forno. Tapadiño, cun trapo húmedo, aguantan. Se non secan, vale? Pero sí, por suposto que fan isto sen problema ningún. De feito, este xa ten pouquiño calor, xa non ten moito. Vale, facemos unha cousa tal que así, o que vos dixen. Porque esta parte a min gusta máis a outra. Eu fago, pois como fago na miña casa. E tamén con máis cor, a de arriba. Sí, é que parece que me dá un pouco máis de tal. Entón, a parte é a mesma e empezamos a meter recheo. Mirade, teño por aquí, na casa podemos ter o que queiramos. Non podemos encher de máis. E tampouco podemos encher ata aí na beira de todo, porque senón que pasaría? Se metemos na beira de todo, que se nos vai por fora. Se non vai por fora, home, está ben que colla de todo, pero non pasa nada, podemos cadrar. Mirade, a cousa é tan xinxela como isto. Xa sabemos que dobra. Dime. A repostería leva como cantidades moi exactas, non? Por iso necesitamos a báscula para facer receitas de repostería. Pero fora das receitas doces, bueno, que hai xente que a fai a ollo, coñezo xente que fai repostería a ollo e quedalle ben, pero bueno. Flipas como lle queda, eu non vallo, Pero bueno, isto para quen sabe moito. Pero as recetas salgadas tíes de empregar báscula, pesos e tal? Cero. Eu tampouco, pero mira, xa non o digo a nivel culinario, o digo a nivel nutricional. Sí. A báscula de cociña eu só empregaría para facer así receitas de repostería, pero para case ningún outro uso, salvo que teñamos unha enfermidade tipo unha diabetes tipo 1, que temos que calcular canto comemos para as doses de insulina. Ou tipo de enfermidade que o médico che diga. Algo como moi... Pero, en xeral, non empregaría, porque moita xente o emprega para dicir o que ten que comer. Non? Dixeron, canta pasta teño que comer? 60 gramos, canta 30 gramos. Vamos a ver, todos os días pensades que imos a necesitar o mesmo?
non? É un erro, porque estamos intentando controlar a alimentación. É moi pouco intuitivo, non? Se un día necesitamos máis cantidade, pensamos que estamos a comer moito. Se nos predefinimos unha cantidade dun alimento, decimos, mira, eu teño que comer sempre, eu que sei, 150 gramos de polo. E un día, como que preciso máis cantidade, penso que xa me estou pasando. Amigo, claro, pero isto, por riba, non todos os días podes ter a mesma fame, eu non teño todos os días a mesma fame. Porque non todos os días temos as mesmas necesidades, nin o mesmo gasto, pero é lóxico, o corpo autorregúlase. Cando empezamos a meter a báscula polo medio, xa empezamos a intentar controlar canto necesita o corpo. Sí, sei por onde vas. Nin os nutricionistas o podemos calcular, xa vos lo digo. Non podemos. E despois, ti mañá, estás todo o día tirado no sofá, ou llevas 2 ou 3 días, pois traballo de estudio que lle chamo eu, que moito cando fago receitas, meto no ordenador e non me movo, outras veces, pois vou a cortar as mazás que a miña nai, ou os kiwis, ou entreno como un animal, vou a adestrar e tal, e pasan estas cousas. Pois destrádevos de básculas máis que para isto, para facer piononos. Ahora, po pionono, para minutos. Para facer piononos. Mirade, amiguinhos. Mirade, porque agora o que temos que cortar é un chisquiño así. Vou facer xa para que o vexamos un pouco como vai quedar. Quitamos esta partiña, vale? Veña, imos quitando. Sempre traballamos co papel de forno, basicamente porque non limpamos tal, e porque non se pega absolutamente nada. Que colles as mãos un pouco tal, e como engraxamos todo vai maravilla. Quitamos esta primeira parte, vale? Quitamos esta primeira parte, que a vou comer eu, e mira xa o que empeza a pasar aí. Isto está feito! Vamos a facer unhas toradas ben bonitiñas, a ver, de 1 ou 2 dedos, a ver como nos poñemos de acordo, Lidia máis eu. Empratamos! Facemos calquer historia e non chesquilichas, que agora sí, papando. Ainda que isto xa vou papar eu. Veña! Hoxe cociñamos pionono salgado. Comezamos poñendo os ovos a cocer cun chisco de sal e vinagre, ao mesmo tempo que facemos a masa do pionono. Ovos e azucre batidos ata triplicar o seu volumen. Para de seguido incorporar a fariña tamizada ou impulsor e un chisco de sal, acabando de mesturar o conxunto para pasar a unha bandexa con papel de forno, no que estará uns 8 minutos a 175 graus. Mentres, facemos a zaragallada, picando a leituga, os pementos do piquillo, as olivas negras xunto co atún e a maionesa caseira. Chega o momento de encher coa mestura a masa xa feita e a refriada, para enrolar e empratar cortando unhas toradas e comezar a papar. E veña, home, veña! Como que non? Últimamente non se me resisten nin as masas. Escoita, se non se me resisten a min, a ti tampouco. Colle esa pouquiña de fariña, un pouco de azucre, esos ovos ben subidos, algo de impulsor, e mira como roe a nosa nutricionista, a nosa Lidia. Claro que sí, zaragallada, a que ti queiras, enrolas, e o pionono do estáchebo. Auriño! Tá bo ou que? Sí.